pode construirse unha casa enteiramente só a base de cáñamo e produtos derivados do mesmo. A principal materia consiste nunhas placas de conglomerado canábico que se obteñen a través dun proceso non tóxico de mineralización do tallo do cáñamo, xa que por iso é rico en silicio. Este tipo de placa fabrícase a partir da madeira, existe desde hace décadas e se usa profundamente na construción. É de chamada fibra de media densidade e nas súas aplicacións abarca desde a construción hasta a fabricación de mobles e demais traballos de carpintería. Pero as placas feitas a partir de cáñamo son un 250% máis resistentes e un 300% máis elásticas e moito máis lixeiras. Pesan só unha sétima parte que as súas parientes de madeira. Este material úsase para levantar paredes como para aislar espazos interparetales o do teito, xa que o cáñamo é un bo aislante sonoro e de temperatura. Unha hectárea de cáñamo permite construir unha casa de 135 metros cadrados. O cáñamo tamén pode convertirse nunha materia similar ao plástico, aínda que coa enorme ventaxa ecolóxica de ser biodegradable. Este tipo de plástico precisa dunha materia semellante final que se fai resistente aos fenómenos climatolóxicos. Unha boa fonte a partir da cal elabora o produto semellante ao propio aceite da semola do cannabis, que pode ser polimerizado ou transformado en poliuretano para obter diferentes acabados. O aceite do cáñamo xa ten diversos usos tradicionais como combustible para as lámpadas de aceite, como axente secante en pinturas e como barniz para a madeira. No uso do aceite da semola do cáñamo como axente plastificante é un uso en sí. Esta actualidade procede do seu alto contido en lignina, facilmente extraíble do seu talo. Toda a investigación que se produza de ahora en diante en este sentido é unha esperanza de futuro para sustituir o omnipresente plástico, insostible nas súas fontes, tóxico na súa produción e difícil de eliminar como residuo, por un material biodegradable. En Europa son múltiples os testimonios do uso do cáñamo achados en yacimientos neolíticos, tanto na forma do tecido das semolas e de artiluxios para fumalo. Paralelamente, o cannabis usábase de forma similar nas estepas siberianas, pois foron encontrados restos semellantes procedentes desa zona. Hai testimonios da mesma época que consignan o uso médico do cannabis en Egipto, ademais do seu uso ritual. Tamén hai testimonios escritos que se remontan á Grecia clásica e fálase do seu uso nas ribeiras do Mar Morto. En Gran Dioscórides clasificou a planta co seu nome actual e alabouna polas súas propiedades terapéuticas e comerciais. Galeno fixo eco tamén das súas propiedades da especie e máis tarde os romanos continuaron usando a planta como mínimo para valores culinarios e nutritivos da semola. Pero coa Idade Media tamén chegou a escuridade. Para o cannabis en Europa, mentras a planta seguía florecendo en Oriente e en Norte de África, os cultivos de cáñamo son un vello continente e servían fundamentalmente para obter fibra coa que facer tecido. Non é, sen menos, unha aplicación moi fútil. Un par de siglos máis tarde, o tecido de cáñamo convertiuse nun material estratégico nas flotas navales de Holanda, Gran Bretaña e España. Encontraron o cáñamo na principal aliado para mellorar o seu rendemento de naves e intentar arrebatar a Venecia a supremacía no comercio do mar. Curiosamente, moito máis tarde, durante a Segunda Guerra Mundial, Estados Unidos lanzou un eslogan para motivar o cultivo e manufacturar o cáñamo no país. Hemp for Victory, cáñamo para a victoria. Desa forma alentou a produción do material con múltiples aplicacións tamén en tempos de guerra. Pero volvamos á historia do cáñamo medicinal.
A nova luz, xa no Renacemento, traxo consigo, volveu a suscitar o interese europeo por o cannabis nos tratados médicos da época nacidos no abrigo dos científicos curiosos e a mentalidade aberta. Volven a recollerse as propiedades do mesmo. A conciencia empeza a contrastar o uso tradicional en outras culturas co hallazgo da medicina moderna. Trátase dunha investigación científica que a menudo iba da man do espírito aventureiro e as ansias do exotismo. Os soldados de Napoleón dedicábanse á comprobación empírica dos efectos do cannabis e dos cafés de Egipto. O mesmo deberon de facer todos os colonizadores que posteriormente recalaron en diversos puntos do mapamundi, como os ingleses na India. De volta nas súas metrópolis, os colonizadores levaron a súa equipaxe ao mellor souvenir, semillas de cáñamo. Foi así como no siglo XIX o cannabis introduce definitivamente a medicina occidental. Na segunda mitade do século XIX, a prensa publicou múltiples artículos que divulgan os beneficios do cannabis. Ata a primeira metade do século XX, un gran número de medicamentos que se vendían nas farmacias e incluían cannabis nas composicións. Todo indicaba que o irregular noviazgo entre o cannabis e Europa iba a formalizarse por fin nunha relación entre eles iba a ser duradeira. Hasta que en 1937 Estados Unidos decidiu prohibir o cannabis nun decreto controvertido que tuvo unha forte oposición incluso no mesmo seno do Parlamento e Comunidade Médica norteamericana. Desde entón, ata nosos días, o cannabis ten que seguir un camiño pola sombra do delito das espaldas, por suposto, na lei e na investigación médica que avanzou en sentidos diverxentes. A planta do cannabis era coñecida antigamente como mala erva do cuello ou pescozo, a erva da horca. Tan tétricos sobrenomes teñen unha razón de peso, xa que a soga co que se aforca aos condenados a morte elabórase coa fibra de cáñamo. Pero esa planta tamén posee unha proporción de magia e misterio, grazas ás innumerables historias que protagoniza. De feito, o folclore do cannabis estivo sempre nas relacións cos ritos da vida e cos da morte. Varias das súas tradicións que nos relacionan co amor, cando un joven tiña o desexo de coñecer un futuro esposo, utilizaba a semilla de cannabis no seguinte modo. A medianoite debía acudir a solas ao patio dunha iglesia, lanzar un puñado de semola sobre o ombro esquerdo, mentres recitaba un encantamento. Según a tradición, se a xoven iba a casarse, detrás dela aparecía a figura do seu futuro esposo. Se non era así, a doncela permanecería solteira e os augurios podían interpretarse incluso como a morte. En Ucrania practícanse ceremonias similares, e neste caso as xoves, portando semillas de cáñamo na súa vestimenta, saltan sobre el cosechando a mesma planta. É un xesto que fai clara referencia aos mitos de fertilidade. E despóxanse da súa blusa escupindo un sorbo de auga sobre as semolas. O acto seguido das 3 voltas alrededor da súa casa. En outros países as semolas da casa do cáñamo xa estando presentes nos ritos de unión para garantir a duración e a fertilidade da parella. O cáñamo preséntase como unha das grandes alternativas ao consumo de carne, xa sexa por razóns éticas, ecolóxicas ou de saúde. Cada vez hai un maior número de persoas que deciden prescindir da carne na súa dieta. Un dos principais problemas que presenta a dieta vegana é a obtención de proteínas, moito máis abundantes na carne. Os ovalactoxenarios suplen esa deficiencia coa ingestión de ovos e leite, pero as persoas estritamente veganas non recurren sequera a estes alimentos debido ao seu orixen animal. As ovas e o cáñamo son veganos que conteñen maior cantidade de proteínas, e por eso son alimentos estrela na preparación de alimentos veganos. Os mesmos alimentos manufacturados que se fan coa soja poden facerse co cannabis. Unha empresa norteamericana afincada en Canadá colocou xa os seus supermercados americanos el Umbrella
un sustituto canámico do queixo semellante ao tofu que se obtén da soja. En Europa, principalmente en Holanda, comercialízanse tamén as chamadas hambúrgues, semellantes ás clásicas hamburguesas veganas e que conteñen un 30% de semillas de cáñamo. Outra gama de produtos alimentarios elaborados co cáñamo son os tentempiés. Trátase de barras de cereais e chocolate, entre cales componentes hai semillas de cáñamo. O valor enerxético é moi alto, polo que resultan ideais para recuperarse despois dun exercicio físico intenso. Co cáñamo elabórase tamén cerveza. Un grupo de maestros cervexeiros de Berlín elabora a instancias dunha compañía cañamera alemana unha aromática bebida de baixo contido en alcohol, e que contén malta, lúpulo, levadura, auga e cáñamo. O cannabis é de elaboración artesanal e non contén organismos manipulados genéticamente. As materias primas fósiles como o petróleo agótanse a un ritmo insostible. O plástico obtense a partir do petróleo, xa non solamente o seu uso é descabelado pola súa procedencia, senón que o seu proceso de fabricación elimina sustancias tóxicas que logo se emiten, rematando o ciclo da vida, se converte nun residuo do que non podemos desfacer. A tecnoloxía actual, como xa hemos explicado, no apartado de usos industriais, permite transformar o cáñamo, un material moi similar ao plástico en canto ás aplicacións, pero coa gran ventaxa da súa fabricación e limpa o produto final biodegradable. O cáñamo é tamén unha boa materia prima para producir enerxía limpa. A combustión dos restos vegetais sirven de biomasa, que produce calor directamente e pode transformarse en electricidade. Nun mundo no que cada vez estamos máis necesitados de solucións ecolóxicas, o cáñamo ofrece unha resposta de futuro global. Por todas as súas explicacións e por limpeza inherente á súa naturaleza e ciclo de vida. O mundo debería abrir os ollos antes de que sexa demasiado tarde. Sería lamentable recurrir ao cáñamo solo cando xa non temos máis remedio, pero incluso entón seguiría estando aí. Cando os estragos que facemos na natureza sexan un aberto agusero do ozono hasta o punto de que o resto de plantas sobrevivan con dificultade, o cáñamo crecerá máis forte. A última e máis sorprendente das súas virtudes naturais é que os rayos ultravioleta non só lle afectan, senón que o impulsan a crecer con máis brío e o futuro é seu. Os efectos secundarios psicolóxicos que é posible experimentar tras o consumo de cannabis, cáñamo ou marihuana poden ser moi diferentes dependendo da calidade de cannabis, de maneira que se emplea a experiencia que teñen usuarios coa sustancia e tamén o estado de ánimo a hora de tomalo. Despois de consumilo, a persoa pode ter unha sensación de euforia un pouco a pouco cambiante a unha sensación de satisfacción, calma e tranquilidade. Outros efectos son o relaxamento, ataques de risa, un gran apetito, unha sensibilidade excesiva para a música e as cores cando o sentido no espacio e o tempo pareza. Tamén pode ter un lugar en falta de relación, sobre todo durante as primeiras horas despois da súa utilización. Despois da inhalación e das primeiras horas son máis importantes as ingestións orais. Hai que ter en conta as primeiras 4 horas. A percepción cambiada pode comportar sensacións de medo, pánico e confusión. E os pacientes que se atopan ben utilizando poden comportar unha relación negativa peor. O consumo diario pode afectar a memoria e a capacidade de concentración. Se fan constatar casos con manifestacións de intranquilidade e insomnio. Tamén poden levarse unha relación psicótica, recoñecible por as alucinacións. Outros efectos secundarios son taquicardias, hipotensión ortostática cando se está de pé, dor de cabeza, mareo, ter frío e calor ao mesmo tempo, os pés e as mans, ollos enroxecidos, músculos adormecidos, boca reseca.
Si se fuma, irrítanse as vías respiratorias e a largo tempo poden parecer enfermidades como bronquitis, faringitis, enfermedade pulmonar obstructiva crónica ou cáncer de pulmón. No embarazo e na lactancia se desaconsella o uso durante o embarazo e a lactancia, porque o cannabidiol pode chegar a feito tamén estresar a leite materna. Hai estudos que demostran unha certa relación entre o consumo de sustancia durante o embarazo e certos aspectos do comportamento do neno que entrarían dentro da denominada función executiva, atención e impulsidade. E aquelas situacións de resolución de problemas nas que existe capacidade de integración e manipulación das habilidades perceptivas visuales elementais. O risco de dependencia é relativamente baixo cando se administra cannabis durante un período corto de tempo. Por exemplo, co tratamento para reducir as náuseas, vómitos producidos pola quimioterapia, e no caso dun tratamento máis longo, dolor, esclerosis múltiple, o risco de dependencia é máis elevado. En ditos casos, habrá que valorar un efecto beneficioso riesgo de tomar unha decisión. Algúns usuarios manifestan padecer síndrome de abstinencia se deixan bruscamente o consumo. Este síndrome que é moderado, caracterízase por irritabilidade, nerviosismo, trastorno de sueño, hiperhidrosis, secreción de sudor exagerada e anorexia. Hai que aclamar que a dependencia ven determinada por factores máis psicolóxicos que físicos.